Catro acusados sentaron na bancada nesta xornada. Unha delas foi absolta e abandonou este lugar. Os tres restantes foron condenados coa súa conformidade coa Fiscalía. Carlos Varela Sánchez e María Susana Sotelo foron condenados a tres meses de prisión por un delito de favorecemento de inmigración ilegal. A un ano e sete meses e quince días por un delito de trata de persoas cun delito de prostitución coactiva. Arturo Manuel García conformouse con dez anos de prisión por trata de persoas con fins de explotación sexual e cun delito de prostitución coactiva. En canto ás responsabilidades civís, Carlos e María Susana deberá indemnizar entre os dous a dúas das tres testemunhas protegidas con 600 euros cada unha. E os tres acusados deberán indemnizar a terceira moza que ten a situación de testemunha protegida na cantidade de 2.750 euros. Pagar as tres mozas é un requisito indispensable para eludir a entrada en prisión.